Vale, pues o máis interesante desta charla, además de todo o que aprendemos de prevención, de síntomas e todo eso, pareceme que foi o que seamos conscientes do cambio que supón para unha persoa e os seus familiares ter un daño cerebral adquirido. O cambio que supón na vida e as limitacións todas e, como decía no vídeo, o tsunami este, todo o que supón para a vida tanto da persona que sufre como do familiar, do entorno máis cercano.